Por terceiro ano consecutivo, o Concello da Pobra aposta por adiantar as badaladas de fin de ano, ofrecendo así unha proposta de lecer máis familiar para aqueles que non saen pola noite. Ás 11:30 da mañá comezará o reparto de uvas e cotillón, e a mediodía terá lugar a despedida simbólica do ano a cargo de Mariló Ríos, unha polifacética pobrense. É unha festa moi, bueno, que xa non la está pedindo, a veciñanza xa nos está preguntando se este ano tamén se vai a facer. E claro que sí, porque tuvo moitísimo éxito, foi moi ben aceptada. Entón, pois vamos a facer un pouco como todos os anos. Temos ás 11:30 a entrega das uvas, que si decir que igual, como sempre, non hai uvas para todo o mundo, porque hai moitísima xente e é moi difícil prever e poder conseguir chegar a todos, o sea que se alguén ve que chega xusto, pois xa que as traia da casa mellor. E logo, pois este ano, como novedad, temos a unha veciña da Pobra, que vai a ser ela encargada de dar as campanadas e de amenizar ese ratiño un cuarto de hora antes de dar as campanadas, que é Mariló. Ela pertence a unha asociación de Pobra, está en teatro, está en baile, está en poesía, está en tantas cousas que creo que tamén é bonito que veña da man dela pois dar estas campanadas. A xornada contará con animación de rúa a cargo dos festicultores. E xa pola noite, os que aínda teñan ganas de festa poderán achegarse ata a carpa situada na Praza Alcalde Segundo Durán, que contará con disco móvil a partir da 1 da mañá. Pola noite, como sempre, temos tamén pois unha sesión DJ para a xente que non queira desplazarse a Boiro ou a Ribeira, xa sei que na Pobra, bueno, estamos un pouco pola noite, non hai moitas opcións, entonces o Concello pois vai a seguir poñendo esa carpa e un DJ para a xente que queira pois recibir o ano saltando, bailando e divertíndose. Nos desde aquí animamos a todo o mundo, son dúas opcións que creo que son boas porque o do mediodía é como familiar, os nenos tamén o poden vivir dunha maneira diferente e logo xa por a noite a quen xa lle corresponda poder salir pola rúa, non? E fora.